Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Resulta evidente, alo menos a min paréceme, que é imprescindible ter unha sensibilidade especial para escribir poesía. Pero non todos aos que nos gusta esta rama da literatura poseemos ese privilexio. Anxos do Souto dispón dabondo desa virtude. Hoxe correspóndeme poñer voz á nosa compañeira, en nós a xente do redor. Neste caso, será ao precioso poema Tentativa que Anxos regálanos no número 15 da nosa revista. Gracias, Anxos. Tentativa. Relembro sempre nestas datas as faíscas da ilusión, festonadas de esperanza, que os vosos ollos irradiaban. Iniciábades un vieiro pedregoso, enchido de obstáculos varios. Sabíadelo, e para prepararvos exercitastes a vosa resiliencia, subindo aos picos máis altos das montañas e sucando mares non sempre mansos. Crestes que estabades xa curtidos polo voso amor sincero, que de antigo vos profesábades, ocultando un ou outro perante anos. E vivíades felices esa etapa, enchida das cores douradas que no inicio da autonía sempre acompañan. Mais esquecestes que a vida tiña altos e tiña baixos, que no voso camiñar xuntos as pedras desa traxectoria serían moitas e de tamaño vario, que as vosas forzas como seres humanos ao fin chegarían a quebrarse pola incomprensión humana. E esa data na que ninguén dos dous pensaba chegou, e ese adeus, colmado de dores e sen esperanza, fíxose presente. Perante longo tempo, as lembranzas lonxícuas continuaron con fidelidade, mais todo é finito, tamén os sentimentos e as antigas promesas dadas seguiron disimulando. Gracias, Anxos.